Bernardo, moitas grazas á Protección Civil. Espero que todos na casa tomaran nota de todos estes consellos que importantes son, porque aínda semella que nos queda inverno para rato. Mañá creo que temos por diante unha nova borrasca, nun ratiño nos lo aclarará Xavier Fonseca. De momento, Alba, ti estás en Vimianzo, nunha zona onde non parou de chover toda a fin de semana, como en todo o país, pero ali están un pouco fartos, non, a xente do campo, porque algúns dan xa a colleita por perdida, non? Pois si, xa está de saber que non para de chover e así leva prácticamente pois desde que comezou o ano. Pois a terra está empezando xa a estar prácticamente inservible. Teño por aquí a Manolo, que parece que non lle ten medo a auga, porque ele está en pantalóns cortos mentre eu estou aquí toda ben abrigada. Manolo, bos días por dicir algo, non? Hola, buenos días, sí, por dicir algo. Xa vede como están as fincas. Isto é moi complicado. Esta finca xa houve problemas para sacar o millo. Agora non se pode botar a pradera ni nada, é claro, é un problema para a comida dos animales, porque xa o millo foi bastante fastidiado, e agora a erva, xa vedes, esta debía ter agora a erva para poder ensilada no mes de marzo ou tal, a nada, a comida hai que comprala, cando o tema da erva, palla ou alfalfe, ou hai que comprarlo, que as vacas comen todos os días, sábados e domingos e festivos. Claro, que está toda a terra anegada, isto xa está inservible. Isto nada, esta finca hasta a final de maio, polo menos, imposible entrar, imposible entrar nela xa. Dicía eu, 7 de xaneiro e prácticamente xa damos non por perdido o ano, pero as consecuencias xa van ser de moitas pérdidas. Claro, pois hai outra finca que está a erva sementada, pero claro, bota xa toda unha semana coa auga por riba, a erva podrá así, vais cortar e non hai para cortar, marcha coa auga. Claro, hai comida que hai que comprar. Claro, precisamente iso. Bueno, ti tes estas leiras para darlle de comer aos animais. Claro, o custo que vas ter agora vai ser moi elevado. Bastante, porque non é só comprar ainda, porque é un problema ainda para comprar que non hai comida tampouco. Por os precios, vamos, unha burrada. Imagínate, o ano pasado a palla estaba, hai 2 anos, 70-80 euros a tonelada, o ano pasado chegou a 2,40, 2,60 a tonelada. E a alfalfa igual. O millo este ano está salindo os análises moi malos, porque se colliu a palla moi seca, moita terra, están salindo os análises fatal, moi malos en general. E o pouco millo que queda xa estragouse con esta auga. Claro, o millo nada, o millo eu poño un 40% de perdas polo menos, Eu no meu caso, máis ou menos, ainda o saquei todo, pero hai ganaderos por aí que quedaron con moitos millo na leira, que se ven por aí fincas, ainda hoxe un día, sen recoller o millo. Por nunha sola recoller o millo. O problema é agora, como esta finca, como te dixen, debía ter erva, e non ten erva. Nunha sola non coller o millo, que agora non te xerva tampouco para depois darlle aos animales. Ese é o problema. Vamos, as mellorías creo que fatales. E as previsións non son nada alentadoras, porque leva 7 días chovendo e parece que vai seguir chovendo. Esta semana, dan toda a semana de agua, polo menos. Que neste tempo é normal. O que non era normal foi a agua que veu no mes a final de setembro, en outubro. Foi o que, falando a palabra, jodiu a recollida do millo. Agora, neste tempo é normal que chova. Pero o problema é que vimos arrastrando todo o ano pasado moitísima agua. Jodiu moitísimo millo este ano. E agora este o problema é agora esta finca, como esa de riba, como que se ve, no mes de marzo se fai un corte de erva, e ainda se pode facer outro a finais de abril, é botar o millo. Pero esta xa nada, esta hasta a final de 1 de junio, máis ou menos. Nin colle serve, e depois o millo botar un mes máis tarde. Manolo, dicíasme antes, ademais, bueno, nos hasta aquí podemos chegar ben, pero hai compañeros teus que nin sequera poden achegarse ás leiras por culpa da auga. Non, si hai compañeros que non entran para nada, nin a pesa, non dixo coas máquinas, que está, xa se ve como está aquí, e aquí está naco, pero hai fincas que están, a erva está nesida, pero agora bota aí 15 días coa auga por riba, e iso podrá ser todo. Cando vais a apañar non tens nada que apañar. Manolo, pois moitísimas grazas por atendernos aquí no termómetro e a ver se o tempo nos dá unha pequena tregua. A ver se ajuda. Veña, un saludo para todos. Grazas, Alba e Manolo. A ver, o primeiro que teño que comentar é o look de Manolo de pantalón curto e botas, e cando frío non parece que vaya moito por ali, ou igual non ten. O frío, eu creo que o frío está na cabeza, eu son